Sabías que tal día como hoxe do ano 1935 inaugurábase o Aeródromo de Lavacolla? Convertido máis tarde no Aeroporto de Santiago de Compostela, e hoxe en día Aeroporto de Santiago Rosalía de Castro. O termo municipal no que estaba o lugar de Lavacolla era o de Enfesta, que foi concello independente ata 1962. O aeroporto comeza a súa andaina no ano 1932, cando un grupo de afeccionados da aeronáutica decide construir un aeroclub. Nos seus inicios, contou con 3 zonas de aterraxe formando un triángulo. Adquire protagonismo militar coa chegada da Guerra Civil, mais non é ata 1937, cando inician os servizos comerciais regulares, contando só cun barracón de madeira para albergar os pasaxeiros. Despois da guerra, presos políticos que malvivían no campo de concentración da Lavacolla, realizaron traballos forzados de mellora e ampliación do aeródromo,